Señora Secretaria de Estado, nos últimos 5 anos temos traído aquí en moitas ocasións a cuestión de Alcoa. Non é porque sexamos especialmente persistentes, que o somos, senón porque estamos falando dunha empresa que leva moitísimo tempo en situación de crise, coa angustia, ademais, que iso supón non só para os traballadores e traballadoras que non saben até canto van ter o seu posto de traballo, senón para toda unha comarca como é a da Mariña, que depende fundamentalmente da continuidade desta actividade. Estamos falando, ademais, dun sector estratégico como do aluminio, coa única planta de aluminio primario que fica no Estado español e, por tanto, entendemos que hai un interese público no mantemento da actividade de Alcoa. Non é tampouco a primeira vez que reclamamos ao Goberno que estea en disposición dunha intervención pública, aínda que sexa temporal, para garantir encontrar un operador industrial fiable cun proxecto solvente que lle poida dar continuidade á actividade e á totalidade dos postos de traballo non só da empresa principal, senón tamén das empresas auxiliares. Após diversas vicisitudes, o último que coñecemos é que Alcoa cerrou un acordo despois de anunciar que tiña intención de vender. De repente muda e cerra un acordo con Ignis para un investimento inicial de 100 millóns de euros, dos que Ignis poñería 25, despois anunciou que Alcoa estaría disposta a poñer algo máis, 100 millóns ou mesmo 120 millóns máis. O que é certo é que Alcoa está incumprindo o acordo asinado cos traballadores e traballadoras hai algo máis de 2 anos, non está facendo os investimentos que figuraban nese acordo, nin o Goberno español, nin o Goberno galego lle están reclamando á empresa que cumpra o acordo cos traballadores e traballadoras, que faga os investimentos necesarios, por exemplo, no forno de ánodos, que é fundamental para garantir a continuidade da actividade e que a empresa xa dixo que descartaba facer. E, por tanto, diante desta incerteza, que ademais o Goberno lamentablemente prolonga, porque no pasado luns estaba prevista unha reunión da Comisión de Seguimento que foi suspendida polo Goberno, nós o que reclamamos, o que reclama o BNG, é que haxa esa disposición a unha intervención pública que houbo, por certo, como facemos referencia na pregunta, noutras empresas, non só en Telefónica, en que se estivo disposto a entrar con 2.000 millóns de euros porque consideraban que era unha empresa estratégica, senón tamén outras como Celsa Atlántica, unha empresa que ademais ten factorías na Galiza. Entendemos que ese mesmo criterio ten que valer para que haxa unha intervención pública en Alcoa, porque tamén o aluminio é un sector estratégico e, polo tanto, o que reclamamos ao Goberno é que se poña de acordo coa Xunta de Galiza para que ambas as administracións realicen esa intervención pública e garantan un proxecto de estabilidade, de continuidade de futuro para esas... Realmente estamos falando de un proxecto de futuro para as dúas plantas, para a alúmina e para aluminio, que no fondo son indisociables, que están na Mariña e que, como digo, son fundamentais para esa comarca e para o conxunto do noso país. Por tanto, a pregunta é: está o Goberno en disposición a facer esa intervención pública, mesmo que sexa temporal, para garantir a continuidade e o futuro do complexo de Alcoa en San Cibrao?